Vila García abrirá a súa programación festiva de verán co microfestival A Pé de Rúa Varietés. A Asociación Cultural Varietés presentou a máis seria das súas 9 edicións cun cartel completo de artistas profesionais para adaptarse á nova regulación da Lei de Espectáculos. O que nos leva a traballar con grupos que salen un pouco da escena amateur para irnos a unha escena xa profesional. Toda a proposta de grupos deste ano se caracteriza porque xente que se dedica realmente á música dunha ou de outra maneira, pero hai unha proposta que xa é profesional. Segundo os organizadores, seleccionaron os artistas segundo diferentes criterios, como buscar músicos que ofrecesen algo diferente e actuacións que poñan en valor a presenza das mulleres na música. O obxectivo é converter o microfestival nun evento que dé a coñecer a actualidade da escena musical galega. O que queremos tamén de alguna maneira é que Varietés se convirta en unha forma de coñecer o que agora mesmo está pasando na escena musical en Galicia. E teremos todo isto pois aquí durante estas semanas e a verdade é que eu personalmente estou moi contento coa selección e creo que recolle un montón dos criterios que decíamos, non? Que realmente poida ser un festival donde coñecer, donde aprender e, a fin de contas, donde compartir esas cañas. O Concello volve a apoiar esta iniciativa que, segundo din, leva a xente de toda a ría a achegarse á Rúa Méndez Núñez. Porque, de feito, poderíamos decir que en Vila García é unha cita ineludible, non só Vila García, sino que esta cita todos os que estamos ano tras ano asistindo aos concertos sabemos que ven xente de todo o entorno, de toda a comarca e incluso temos visto xente do outro lado da ría que ven a disfrutar da calle Méndez Núñez, dos seus locais e deste microfestival que eu creo que xa está dando un salto, sobre todo pola profesionalización dos grupos, como comentaba Diego agora. O microfestival terá lugar todos os xoves e venres do 27 de xuño ao 9 de xullo a partir das 10 da noite.